Meis é un dos municipios do Salnés con maior extensión de viñedos e dende o 2019 o sector atopa en Meus Viños o seu gran escaparate de promoción e divulgación. A feira vitivinícola acada a súa quinta edición consolidada como un dos grandes eventos do ano no municipio, tanto que medra adiantando a súa inauguración o venres. Cada ano tratamos de innovar, en este caso o que fixemos é, por petición expresa da veciñanza, que se lle fai corto día medio, pois poñer medio día máis, por iso decidimos abrila pois a festa o venres a noite. Unha cita que convidan, por suposto, a visitantes, pero tamén a todos os veciños de Meis para que poidan gozar e presumir dos viños que se elaboran na súa terra. Moitos destas familias, de nosos veciños, o seu motor económico desas familias é a viticultura e por iso creemos que esta festa é un homenaxe á xente deste mundo, pero tamén unha festa para toda a veciñanza e a todos os veciños e veciñas da contorna. No evento participan 12 adegas, prácticamente todas as que están vinculadas con Meis. Na Praza do Mosteiro e baixo carpa ofrecerán os seus produtos a prezos máis que razoables. Seguimos en 12, vale? Son o número de adegas que van a participar e, como decía Marta, son todo adegas do Concello de Meis, máis as cooperativas que se nutren de cooperativistas, do Concello. Ademais, os viños virán acompañados de moitísima gastronomía. Nesta liña, destacar os diferentes show cookings que teñen organizados nesta edición, dándolle o protagonismo a futuras promesas da nosa cociña, como é o caso de Carlos Silvestre e Manu Aval. Todos os anos apostamos por cociñeiros consolidados, por aquí xa pasaron estrellas Michelin, pero este ano decidimos darlle oportunidade a rapaces, en este caso son rapaces, do Concello de Meis, que, bueno, xa se están empezando a foguear nos mellores restaurantes de Galicia. As xornadas complétanse coa cata concurso amateur. É un xogo onde o que facemos primeiro é unha parte máis didáctica, explicamos 5 ou 6 viños, dependendo do ano, normalmente son 6, explicamos, bueno, as pinceladas máis básicas, saímos, metemos un desos 6 viños, bueno, nunha cata cega, e hai que adiviñalo. Quen o adiviñe, pois leva un premio. Entón, esa é a parte máis lúdica da cata. As adegas participantes salientan que esta ampla programación é todo un reclamo que serve para dar a coñecer os seus viños. Para unha adega participar nunha festa destas, pois sempre é interesante porque te vai a coñecer xa a xente do teu municipio, que en principio é o máis importante. As adegas pequenas como a miña, o mercado que temos é un mercado local, entón sempre é interesante que haxa un escaparate onde te poidas ensinar, non? As propostas vinculadas co viño e a gastronomía hai que sumar tamén unha variada oferta musical. Nesta edición, con tributo a Hombres G, Os Druidas, Pablo Balseiro Trío e Dani Barreira and Friends.